O Partido Popular de Pontevedra non apoiará os presupostos de 2021, así o anunciou hoxe Rafa Domínguez. Os populares presentaron hoxe unha emenda á totalidade a estes orzamentos do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista. Hemos visto que son unos presupuestos continuistas, hemos visto que son un corta y pega y hemos visto que la pandemia en números no aparece. Parece que Lores y el PSOE son los únicos que no se han enterado, y lo demuestran en este documento, de que en Pontevedra hay una pandemia. O voceiro popular criticou que o goberno local rexeitase todas as propostas presentadas polo seu partido. Ademais, Rafa Domínguez asegurou que un dos motivos polos que o Partido Popular decidiu presentar unha emenda á totalidade é pola falta de axudas a autónomos, comercio local e hostalería que se recollen en ditos orzamentos. Si este año presentaban un presupuesto de 1,25 millones, este año el plan Supero para empresas va a ser de 600.000 euros. Por lo tanto, yo creo que ellos entienden que las empresas de Pontevedra, el comercio local y la hostelería están suficientemente bien y van a estar mejor durante este año que el año pasado y, por lo tanto, entienden que hay que rebajar esas medidas de apoyo. Por lo tanto, entendemos que eso no es algo justificable y entendemos que no es la prioridad de estos presupuestos reducir las ayudas a autónomos, empresas, en más del 50%. No confundir con una parte del programa Supera, que es para la compra básicamente de ordenadores, así nos lo han dicho, y que no tiene nada que ver con las ayudas finalistas para empresas, para autónomos y comercio local. Outro dos asuntos criticados hoxe polo Partido Popular ten que ver cos servizos sociais, un gasto que só aumenta un 2% con respecto aos presupostos anteriores. Estoy seguro de que los pontevedreses querrían unos presupuestos sociales con un incremento importante del gasto social para las personas que más lo necesitan en este momento, mientras que Lores y el PSOE entienden que el incremento más importante de estos presupuestos, del 238%, es para la instalación de infraestructuras de compostaje. Por último, os presupostos do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista non recollen a exención de taxas e impostos, unha das demandas máis repetidas nos últimos meses polos hostaleiros da cidade.